No Día Mundial do Turismo, Galicia segue sendo un dos destinos escollidos. O ano pasado aloxáronse máis de 8 millóns de turistas. Entre eles, por suposto, están os peregrinos. O camiño é un grande reclamo. En 2024 bateuse o récord de compostelas entregadas, con 500.000. Para este 2025 as previsións son boas. En os primeiros 5 meses, o sector hoteleiro ingresou 118 millóns de euros. A comunidade mantén un crecemento continuado de viaxeiros e moitos seguen escollendo Galicia sen importar a época do ano. Baixo o lema Turismo e Transformación Sostible, a ONU pon en valor nun día como hoxe as posibilidades de crecemento que ofrece este sector. Non repara só no desenvolvemento económico, senón que entende que o turismo debe ser un acelerador do progreso social, planificado de xeito inclusivo e respetuoso coas comunidades onde se desenvolve. Galicia está, segundo o sector e a administración, nese camiño. Crecemos en pernotacións, crecemos tamén en facturación. A día de hoxe estamos aínda en setembro, o camiño está funcionando, o turismo está funcionando, ainda queda outubro. Estamos aquí na Costa da Morte, o camiño dos Faros tamén representa un volumen de cliente moi importante, un cliente que xa pide máis sostenibilidade. Desde o clúster traballamos tamén para conseguir unha internalización e unha desestacionalización. Un dos elementos máis sostibles que atrae visitantes e concretamente peregrinos é o Camiño de Santiago. Prácticamente este ano van a entrar 500.000 peregrinos a pé e van percorrer a pé Galicia para recibir a Compostela. O turismo crece na costa e tamén no interior, con programas como o bono turístico ou o outono gastronómico e co recoñecemento de quen nos visita. Creemos que es uno de los mejores sitios de España, no solo arquitectónico, sino también gastronómico. Hombre, la verdad es que el paisaje es precioso aquí y la comida muy buena también. Y la gente amable y el tiempo, pues es el tiempo de aquí. Os turistas nacionais foron os que máis nos visitaron, fundamentalmente no verán, pero o aumento do internacional continúa, cunha presenza moi notable no camiño.